Durante toda a xornada do luns, unha carpa instalada na praza da Igrexa en Lalín serviu de punto de información para todos aqueles fumadores que desexen deixar o tabaco. Valentes que agora terán premio, coa posta en marcha da campaña Deixao e gaña 2010. Consiste en que as persoas maiores de 18 anos poden presentarse a este concurso, persoas fumadores, e que durante un ano polo menos hayan fumado diariamente. O concurso dura unha semana, 4 semanas, desde o 19 de maio a 16 de xuño. Durante ese tempo ten que comprometerse a non fumar ningún pití, ningún tabaco. O concurso leva 10 anos funcionando, ten carácter bianual, sempre cun mesmo obxectivo, animar a deixar de fumar. O incentivo, ademais da mellora da saúde, premios variados. Van a ser premios como para balnearios, premios en metálicos, unha televisión, unha cámara fotográfica, moitos premios, pero tanto para as persoas que participan no concurso como as persoas testigos de esa persoa.